Escribo de todo tipo de cousas, desde artigos de prensa, de ciencias, literatura infantil, xuvenil, poesía, novela e cuntos. Contos, sobre todo, de mulleres. Pero vou ler sobre o Apalpador, que é unha figura interesante de Galiza, recuperada dos Montes do Courel, aínda viva en moitas casas, deste libro que se chama O Rei da Floresta, que é un libro de contos para nenos. A música é de Xaquín Facal, a letra é miña. Os deseños do libro son de Celsa Sánchez. Ven o apalpador con o seu saquiño cheo de castañas, petar nas barriguiñas gordiñas dos meniños bonitos e das meniñas guapas. Veu o apalpador facer coxeguiñas nos bicos dos nenos e das rapariguiñas. Comei, comei, castañas quentiñas, que o apalpador moitas trarvos á noitiña. Comei larpeiros e nenas gulosas, que o apalpador trarvos a millóns de rosas. Dormi felices, pequenos e nenas, que o apalpador o voso soño vela. Dormi felices, pequenos e nenas, que o apalpador o voso sono vela. A Galeguiña. Galeguiña, así me chamaba o meu almirante. Que pracer cuando el pasaba a súa man sobre o meu lombo. Notar o peso do seu brazo rodeando as miñas costas era para min a maior das felicidades. Que orgullosa me facía sentir a súa proximidade. Sentíao acercarse xa de lonxe. Coñecía seus pasos dun andar algo cansado que diferenciaba dos de outro cualquer. Ouvía as súas pequenas alancadas que petaban na coberta con ritmo de carballesa de montaña e facían tremer todas as fibras de que eu estaba feita. Toc, toc, as pernas ben separadas de home acostumado ao mar. Alancadiñas seguras de quen camiña por territorios coñecidos como o convés do seu barco. A súa nau máis querida, o seu orgullo de mariñeiro que xa navegara uns poucos mares. Até o cabo do mundo, dicía ollando ao lonxe súa mau pousada en min. Pertiño, moi pertiño das mazás do meu rostro. Eu sabía que aquela mau fora escollida expresamente por ele para ser a nau capitana daquela frota de aventureiros, mariñeiros recrutados dentro dunha mistura de cabaleiros e expresidiarios. Os outros capitáns criticaban a nao dicindo que era demasiado pesada e pouco áxil, mas o meu capitán coñecía que só en Pontevedra sabían facer barcos tan mareiros como era o noso. Barcos que irían cruzar os mares máis profundos, máis bravos e capaces de transportar cargas pesadas como el esperaba trasladar de volta para as Españas desde as Indias a onde pensaba chegar. E eu estou totalmente entregada a el. Para min el é o meu Pedro, como lle coñecen lá cima nas rías galegas. Que sensacións intensas cando acariñaba a miña cabeleira. Sentir o pasar da súa mau por cima do meu cabelo elevada cara ao ceo desde as aguas verdes e fundas do Atlántico, a miña cariña ben encuadrada naqueles croques dourados tan ben feitos que eu tiña daquela. Cariña de rosa, cheiña de pétalas, decíame, e eu estremecía ao ouvir os seus aloumiños. Aínda eu conseguíame manter imperturbável con a vista sempre á frente, orgullosa e firme e hierática, como algo sagrado. A cabeza levantada, enfrentando os ventos máis rixosos e duros. Que emoción tan intensa era a que sentía eu cuando ele, debruzado na proa do barco, abrazábase ao meu pescozo. O maior pracer que eu teño é velo a ollar a liña do horizonte sempre en frente, con a súa mao pousada en min e o vento mareiro a zoar as nosas faces. Os dous ben xuntiños, en cuanto o barco balanzaba, ora cara cima, ora cara baixo. Zum, ascender, plash, as ondas a bater en nós, zuam, descer, plash, as ondas que voltan, e algo que non pode comparar con ningunha outra cousa. Cando el viña onda min, nunca ficaba enxoita. Os salseiros do mar e os seus beixos acababan por me mollar cuasi completamente. Nada hai igual ao galopar sobre as ondas do mar. Esta é unha poesía dun poemario dedicado aos refuxiados. Chámase Memoria de Pés sen sombra. Está editado pola Fundación Eira e o seu beneficio foi todo entregue a unha ONG que traballa con refuxiados, con nenos refuxiados. Os Paiasos sen Fronteiras, que lles facen rir, foron os destinatarios deste libro, da venta deste libro. Acórdate de mirar aquí, cando mires cámara. Son hoxe quen tú xa foste, a outra da outra sou eu. Son as mulleres todas, sou quen tú xa nen poderas ser. Deitadiña ao pé desta floresta, que nunca te vera crecer. Deitadiña ao pé desta floresta, que nunca te vera crecer. Sou meniña, son muller, entre milleiros de corpos que vagueian á procura dun horizonte sempre máis alén, sou eu. Somos aquelas que xa pasaran por tras de todos os murados tapizados que de brións que os milenios deixaran crescer. Somos nós as da tribu da Helena primixenia, que cuidaba o lume no lar, a que arrolaba meniños no colo, a que cantaba o doce cantar para adormecer crianzas, para consolar. Sou quen percorre os camiños nesta alborada, sempre por chegar. Somos todas as que parimos fillos que nunca crescerán. Somos a noite e somos a mañá, neste día sen día, deste sen alborexar. Neboeiro en que agora estamos lado a lado, na procura dun albo en que amarrar a nosa vida, a nosa paz. A música é de Eviña de la Torre. Moitas gracias.